Que tal, como están? Benvidos a unha nova entrevista. Neste xoves imos conversar co voceiro do BNG, con Rubén Cela, posto que o luns que ven é día festivo, así que trasladamos esta entrevista de Rubén a este día. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Sempre temos que trasladar un pouco as túas entrevistas últimamente, andamos así un pouco descompaxinados de día, non? Ímonos poñer agora un pouquiño serios para comezar esta entrevista, porque hoxe é un día emotivo para ti, Rubén, porque falecía un compañeiro do BNG, o voceiro do bloque en Ordes, Ramiro Recouso, con 47 anos despois dunha enfermidade, e supoño que tamén che gustaría adicarlle unhas palabras, non? Sí, bueno, eu creo que é un día difícil para toda a familia nacionalista, pero eu creo que para moitas outras persoas, non? Ramiro era unha persoa tremendamente coñecida e tremendamente querida en Ordes e fora de Ordes, non? Creo que unha persoa, pois, desas que quen o coñece, pois, deixa unha pegada especial, non? Eu creo que foi un exemplo toda a súa vida de traballo, de honestidade, de compromiso con Ordes. Foi, como ti dicías, desde o ano 95, pois concelleiro, voceiro municipal do BNG en Ordes, sempre se desviviu polo traballo por Ordes, pero tamén, bueno, polo conxunto do país, e unha persoa tremendamente comprometida no BNG, non? E que morreu como viviu, non? Pensando sempre máis nos demais que nel mesmo, con total generosidade e acordándose sempre, pois, da súa organización, da súa xente, e a verdade que é unha perda terrible e, bueno, sempre o levaremos na memoria. Bueno, pois quedan aí esas palabras de recordo, nos tamén o noso saúdo, as nosas condolencias para a súa familia, para todos os seus achegados, porque ao final tamén parte da súa familia erades vos, non? A xente do bloque. Sí, eu creo que ele entendía o BNG como moito máis que unha simple organización política, non? Eu creo que era unha parte, vamos, esencial da súa vida e pola que dedicou, pois, parte dos seus mellores anos e até o último suspiro. Eu ainda estive onte con el no hospital e a pesar de estar xa como estaba, pois, seguía solo pensando no bloque de Ordes, no bloque en xeral, nas eleccións xerais, bueno, incansable, infatigable e hasta o último minuto, como che digo, sempre pensando máis nos demais que nel mesmo. Pois aí queda tamén o noso recordo, o recordo de Rubén Cela para Ramiro Recouso. Agora si imos retomar xa os temas que teñen que ver con Santiago, coa actualidade da capital galega. Imos falar basicamente de temas económicos, porque estamos en plenas negociacións do goberno local cos distintos partidos da oposición, negociacións desas ordenanzas fiscais. Parece que de momento non hai acordo, hai certos puntos cos que a oposición non está moi conforme, e antes de adentrarnos no que son as ordenanzas fiscais propiamente ditas, imos falar dese plan financiero que ten que elaborar o goberno local, posto que se incumpriu o teito de gasto que impuxera para os municipios o goberno central. Por tanto, hai que presentar este plan. Especialmente no BNG están preocupados porque non se elabore ese presente, porque pode traer consecuencias, non? E ademais poden influir de alguma maneira na elaboración desas ordenanzas. Sí, bueno, vamos a ver, o primeiro que hai que explicarlle a xente é que esa regra do gasto, desde o meu punto de vista, é unha absoluta estupidez, non? Quero dicir, a regra do gasto é unha das patas que impuxo o Partido Popular no seu día nesa lei de estabilidade, pero realmente que o Concello incumpra a regra de gasto, pois tampouco quere dicir nada a respecto da situación real en termos económicos e financieros, non? Pero en calquera caso, mentras non se derogue esa lei de estabilidade, é lei e hai que cumplila, non? E o que di é que calquer administración local que incumpla esa regra do gasto está obrigada, non? Quer dizer que non é potestativo, non pode o goberno municipal decidir se quere facelo ou non quere facelo, está obrigado por lei a elaborar un plan económico financiero donde se recollan que medidas se van a tomar, pois, para reconducir
esa senda de gasto, ¿no? A partir de aí, pues, nos entendemos que evidentemente eso xa tiña que estar aprobado, ahora mismo xa está fora de prazo, pero desde logo xa debería estar aprobado e para nós é condición indispensable que se traslade, que se debata e que se aprobe antes de abordar o debate mesmo das ordenanzas fiscais e antes de abordar o debate dos orzamentos do Concello para o ano 2016, entre outras cousas porque están enormemente vinculadas, non? Pero é que a maiores hai outra cuestión que para mí non é menor e que ti acabas de comentar, e é que esa propia lei establece unha serie de consecuencias no caso de que non se leva adiante ese plan económico financiero, non? E unha das consecuencias que non é en absoluto menor, é que o goberno central podería impedir que o Concello de Santiago seguira facendo gasto en competencias impropias. É dicir, o goberno central, se non se elabora ese plan económico financiero, podería dicir, oiga, mire, as escolas infantís, as guarderías, 0 a 3 anos, eso é competencia da Xunta, pero que o Concello de Santiago ten varias escolas infantís municipais, pois o Estado podía dicir, oiga, eso non é unha competencia propia, ten que deixar de prestala, ou os comedores escolares, ou a UMAF no tratamento de drogodependencias, ou moitísimas das políticas que se fan desde o Concello, tanto en servicios sociais como en política laboral, moitas delas non son competencias propias do Concello, pero que sí que se asume. Bueno, se non se elabora ese plan económico financiero, legalmente, incluso a Administración Central podería impedir que o Concello de Santiago seguirá asumindo parte deses gastos, entre aspas, impropios, non? E, por tanto, tería consecuencias non pequenas. Por tanto, eu creo que as cousas hai que facelas ben. Eu non son en absoluto favorable a ese concepto de estabilidade, ni a ese tipo de normativa, pero, como digo, mentre non se derogue, en lei hai que cumplila e é algo que non é voluntario, que é obrigatorio. Pois á espera de que finalmente se presente ese plan, xa houbo conversas entre os distintos grupos da oposición, como dicíamos, e o goberno local para chegar a algún tipo de consenso sobre as ordenanzas fiscais, e hai algúns puntos que non están para nada de acordo. Dende o PSOE tamén se pronunciou a este respecto, o BNG tampouco ve con bons ollos que se suban os impostos. Vamos a ver, eu creo que hai que distinguir varias cousas, non? Unha primeira que é importante reseñar, e é que é certo que por parte do goberno municipal houve un esforzo de diálogo neste aspecto das ordenanzas fiscais, non? Agora ben, eu quero pôr unha cousa enriba da mesa. O diálogo é unha condición necesaria, pero non suficiente. Quero dicir, aquí hai un goberno que voluntariamente decidiu gobernar en minoría, é unha decisión absolutamente lexítima, respetable, nos desde logo a respetamos e creemos que tan válida como calquera outra. Ahora ben, unha vez que voluntariamente decides gobernar en minoría, pois tens que ser consecuente con iso. Quero dicir, para aprobar esas ordenanzas fiscais fan falta 13 votos no pleno municipal e Compostela Berta ten 10. Entón, se queren que eso se poida aprobar, ten que conseguir 3 votos máis. Entón, a partir de aí, evidentemente, hai que falar, pero hai que falar sempre. Cando se está en minoría e cando se ten maioría absoluta. Falar hai que falar sempre. Ahora, quen está en minoría, aparte de falar, está obrigado a consensuar, que é diferente, porque eu me podo reunir 20 veces contigo, pero se 20 veces que me reúno contigo é simplemente para dicirche que eu quero facer así, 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 e que non me penso mover ni un milímetro da miña posición, pois podemos quedar 20, 40 ou 100, non vai valer para nada. O importante é que ti, que eu, teñamos vontade, buscando o ben común, o mellor para Santiago, o mellor para a súa venciñanza, de chegar a puntos de encontro. E para chegar a puntos de encontro, pois necesariamente todo o mundo ten que estar disposto a ceder, a ser flexible e, desde logo, pois a non manter posicións de máximos, non? Dito iso, eu creo que as ordenanzas fiscais, o que vamos coñecendo, porque un dos problemas que teño que non temos todavía pois un redactado total desas ordenanzas, pois para poder analizalo con máis detalle exactamente o que vai ir. Non hai unha proposta firme, entón, por parte desas reunións? Son propostas parciais, por decirlo de algún xeito, non? Vai o fundamental, non? Decir, oye, pois, o IBI, o imposto de circulación, non sei que, pois, mira, nós creemos que hai que subilo, hai que baixalo, e por isto, con estes números, pero non hai unha proposta articulada do que sería exactamente o que se vai a someter a debate e aprobación no pleno. E para min iso é unha cuestión fundamental. Pero, bueno, aínda non existindo iso, para mí as ordenanzas fiscais teñen dúas partes, que son diferentes. Hai unha primeira parte que ten que ver cas bonificacións e cas exencións, que eu creo que globalmente positiva.
Eu creo que as propostas que fai Compostela Aberta nese sentido son as propostas positivas para Santiago de Compostela, non? E ademais recollen unha parte importante das propostas que trasladamos como Bloque Nacionalista Galego. Non? Nos fixemos moito fincapé en que nun contexto de crise, nun contexto moi difícil, pois o Goberno Municipal de Santiago tiña que ser especialmente sensible a hora de buscar rebaixas, buscar bonificacións, buscar exencións en determinado tipo de colectivos, non? Pois parados de longa duración, pensións mínimas, outro tipo de cuestións. Bueno, eu creo que toda esa parte de bonificacións, exencións, por exemplo, para bien de protección pública, para, bueno, globalmente creemos que está ben, desde logo que supón un paso cara adiante con respecto ao que representaban as anteriores ordenanzas do Partido Popular e que, ademais, como digo, recollen unha parte importante das cousas que temos proposto nós. Non? Hai outras que temos formulado propostas moi concretas e que non sabemos se se van a recoller definitivamente. Por exemplo, todo o que ten que ver co fraccionamento do pago. Non? Eu creo que das poucas cousas boas que fixo o Partido Popular en materia fiscal no período anterior foi precisamente avanzar no fraccionamento do pagamento dos impostos. Non? Pois, por exemplo, non é o mesmo pagar 600 euros de IBI de golpe que poder pagalo fraccionado en tres pagamentos. Non? Bueno, nos vamos a máis, non? Decimos, mira, eso foi positivo, pero hai que quedarse aí. Nos o que queremos é un sistema de pago de impostos a carta. E iso non é unha invención do Bloque, o sea, un concello como Bilbao leva varios anos xa facendo. En que consiste? En que eu digo, mire, de IBI teño que pagar 500 euros, de imposto de circulación 120, do vado non sei canto, de tal non sei canto. Bueno, total, teño que pagarlle ao Concello de Santiago 1.200 euros en impostos e tasas. Vale, perfecto. Eu decido como os pago. En un pago, en 3 ou en 12. Porque, por exemplo, podría decidir, pois, vou pagar 100 euros ao mes todos os meses. Ou podría decidir, oiga, mire, eu cobro 2 pagas extras, pois unha no verán, outra en Nadal, pois fraccióneme 2 pagos e fágamo coincidir que as pagas extras, porque xa vou dedicar a paga extra, pois unha parte a isto, non? Bueno, eso non sabemos todavía se vai a recoller ou non, é outra das propostas que fixemos. E despois hai outra parte que é a que é máis delicada e a que ten máis aristas, non? E é a que ten que ver ca subida en xeral do tipo de gravamen, no caso da contribución, do imposto de bens inmobles e de outro tipo de impostos como o ICIO, o tema da construcción, como o tema de actividades económicas e demais. Non? Entón, que o que acontece? Compostela Aberta ten un discurso que no plano abstracto, pois eu podería suscribir, e é, oiga, nun contexto complicado como este, se usted quere incrementar pois, o gasto social, a política social, e quere duplicar, por exemplo, o orzamento en materia de política social, en algún sitio teñen que salir os cartos, non? Pois unha parte vai ter que salir da política impositiva, e ademais queremos unha política impositiva, en teoría, pois máis redistributiva, que quen máis teña máis pague, precisamente para poder axudar máis a quen máis o precisa. Eso gastrato, pois, é perfectamente correcto, non? Cal é o problema? O problema é cando concretas, non? Por que? Porque precisamente o imposto de bens inmobles é un dos impostos pois menos acaído para un tipo de política dese tipo. Porque se ti me dis, mira, vou modificar os tipos do IRPF e os máis ricos van a pagar máis, ou vou a cambiar o tipo de sociedades ou non sei que, pero que o IBI é precisamente un imposto que grava a vivenda, sin ter en conta a realidade socioeconómica das familias. Quero dicir, se ti eres unha persona que tes unha pensión de viuvedad, que herdaches unha casa pois, na zona histórica, unha boa casa, non sei que, vas a pagar X euros pola casa, sin ter en conta a túa situación. Si só cobras unha pensión de viuvedad ou se eres multimillonario. Non? Por lo tanto, unha suba lineal indiscriminada do IBI nun contexto onde eu non suscribo que di o Partido Popular, que xa estamos en plena recuperación e tal, eu non o vexo así, as familias non o ven así, é perigoso, non? E o mismo ca actividade económica, non? Con aqueles impostos que gravan a actividade económica. Entonces, eu creo que eso hai que medilo moito, teñen que explicar moi ben, desde logo, para que se adicaría ese diñeiro a maiores e, sobre todo, eu creo que hai moitas outras cousas que hai que tocar antes de tocar esas cousas. Por exemplo, é razonable que haxa tantísimos vados en Santiago que levan moitísimo tempo sin pagar? Pois, empecemos por revisar os vados. É razonable que pague o mismo un vado dunha vivenda unifamiliar que ten un coche que o vado dun garaxe que ten 500 coches? Discutible, non? Bueno, creo que hai moitas cousas que se podrían facer antes de simplemente coller unha subida lineal do IBI, que evidentemente para recaudar vai supor un aumento na recaudación moi importante para o Concello de Santiago, pero non vai cobiar
que o esforzo tamén das clases populares, das clases tamén baixas, pois proporcionalmente será superior incluso ás clases pudientes. E por último, eu creo que Compostela Aberta no que erra é no diagnóstico inicial, non? Porque Compostela Aberta do que parte é de que a presión fiscal en Santiago é moi baixa. Eu estou seguro que ninguén dos que nos está vendo ahora pola televisión pensa que en Santiago se cobran poucos impostos. Pero a base do que pense cada quen, o certo é que o que non é correcto metodolóxicamente é simplemente comparar os tipos, non? Dicir, mira, en Santiago tipo este, en Vigo este, en Lugo este. Non. Hai que facelo poñendo en relación a cando foi a modificación da ponencia de valores no ámbito catastral, porque a cifra, sin máis, non nos di nada. Hai que ter unha visión máis conxunto e, sobre todo, hai que saber tamén que é o que se fai con eses cartos, non? Ti dices, imposto de circulación, é caro ou é baixo en Santiago? Ola, pois mire, pois depende, non? Porque si o teño que valorar polo estado das rúas e das beirarrúas, é carísimo, porque, oiga, tal, entonces, eu creo que hai que facer menos demagoxia con este tipo de cuestións, propostas máis concretas, máis serias, e despois todo o que teña que ver con subidas impositivas hai que telas moi medidas, moi racionalizadas e, sobre todo, contextualizadas nun contexto económico e social moi difícil. Non sei se vostedes teñen coñecemento do que poida estar pensando a xente de a pé, a xente da rúa, cando van saindo certas informacións sobre estas subas ou sobre estas negociacións das ordenanzas fiscais. Non sei se vostedes teñen oportunidade de pulsar un pouco a opinión, ou, por exemplo, de colectivos, como hoxe tamén leíamos na prensa, os empresarios do polígono do Tambre. Non sei se están en contacto. Pero iso é evidente, quer dicir, se ti ahora baixas co micro á rúa e empezas a preguntar, aseguroche que o 99,9% da xente que preguntes, si está a favor ou ve razonable que se suban os impostos municipais ou non, dirá que non. Eso é así. Ahora, tampouco hai que ser demagogos, quer dicir, os servicios hai que pagalos, non? E hai que pagalos fundamentalmente a través da política impositiva. Entonces, ninguén quere que suban os impostos porque sí. Entonces, o primeiro que haberá que facer é dicir, é o momento para subilos? Sí, non. Como? Por qué? E, sobre todo, para qué? E, sobre todo, para qué? Non? Entonces, eu creo que o plantexamento inicial do goberno municipal, pois, desde logo, non é o máis correcto. Eu o que agardo que en todo este período que temos por diante, pois, podamos seguir falando, podamos seguir dialogando e podamos achegar posicións, porque eu creo que sería moi positivo que tanto as ordenanzas fiscais como os orzamentos municipais para o 2016 pois pudieran ter un apoio amplo, non? A min gustaríame poder apoiar unhas ordenanzas fiscais ou uns orzamentos. Outra cousa é que, evidentemente, teñen que cumplirse con uns mínimos que veremos se se cumplen. Se falamos de tempos, non sei como vedes o avance que están tendo as negociacións, porque estamos falando das ordenanzas fiscais que, polo que imos vendo, aínda queda moito que dialogar e que tratar, pero tamén temos os orzamentos que xa parece que tampouco van ir en tempo, non? Non, pois eu vexo todo con moitísimo retraso, con unha cousa que me preocupa, non? Porque, a ver, cando entra un goberno novo, e sobre todo un goberno pois, que non ten unha experiencia previa, por lo menos a maioría dos membros dese goberno, no ámbito institucional, pois é razonable que haxa un período de adaptación, de aclimatación e demais, non? Pero, bueno, eu creo que desde que tomou posesión o goberno sabe que unha das grandes primeiras medidas que ten que les sacar adiante son as ordenanzas fiscais que teñen que estar aprobadas antes do 31/12 de xeito definitivo e, se se cumplira co que marca a lei, os orzamentos que tamén deberían estar aprobados antes do 31/12. Que non soe pasar tampouco. Non, pero tampouco é moi indicativo que empecemos a ir cumplindo iso, non? Sobre todo, cando xa o goberno municipal renunciou a que foron os orzamentos participativos, non? Que a mí unha das cousas que, se che sou franco, me sorprende máis, non? Que unha das grandes propostas de Compostela Aberta en campaña electoral era o tema dos orzamentos participativos, tal, e o primeiro que nos diga, bueno, esta non. Dices ti... Bueno, hai un proxecto piloto aí coa mocidade que dunha partida de 100.000 euros e con un modelo de participación pois que é cando menos discutible, non? Eu creo que eso non é, non? De feito, fíxate nunha cousa, sin facer grandes inventos, porque eu podo entender que se ti queres facer un regulamento ben establecido,
ben feito, non? De participación cidadana real no que é o diseño dos orzamentos, pois que iso leva o seu tempo, non? Pero incluso cos mecanismos que xa estaban inventados e creados e formalizados no Concello, pois se podía facer moito máis, non? Hai un Consello de Relacións Veciñais, hai consellos sectoriais de educación, de sanidade, de servicios sociais, onde se podía debatir cas asociacións de veciños, cas colectivos sociais e demais de Santiago, pois cales deberían ser as prioridades, eso vinculalo a informes preceptivos, que non foran vinculantes, polo menos que foran preceptivos, non sei, habería mecanismos, se existira vontade política, de dicir, oi, eu quero xa que a forma de facer os orzamentos pois sexa diferente a que viña facendo o Partido Popular. Eu creo que o mecanismo vai ser exactamente o mismo que facía o Partido Popular e terá o mismo retraso seguramente que co Partido Popular, non? Porque o que é certo que a estas alturas, xa a piques de entrar no mes de novembro, pois é prácticamente imposible, incluso polos propios prazos de exposición pública, de tramitación, que isto se poda ter aprobado antes do 31 do 12. Para min, tampouco fago o cabalo de batalla diso, non? Eu non son de datas fetiche, de que sí ou sí, o importante é que haxe os bons orzamentos, que se aproben en decembro, que se aproben en xaneiro, pois para min non é o máis relevante, non? Ahora, o que me parece preocupante é que a estas alturas de ano todavía non se empezara nin a falar disto, non? E se a maiores engades, como comentábamos antes, que polo menos para o BNG, antes de falar de orzamentos, antes de falar de ordenanzas fiscais, o Goberno Municipal nos ten que explicar cal vai ser o plan económico-financiero do Concello, pois eu creo que vamos cun retraso evidente. Pois podemos poñer iso de titular, non? Un pouco de que vayan as cousas un pouco con retraso, que o BNG está agardando que se asilice un pouco a cousa. Vamos deixar os temas económicos xa, Rubén, porque se nos acaba o tempo, quería tamén tocar algún asunto como é esa reunión do Comité de Rutas que se celebraba esta tarde en Madrid, unha reunión sobre os aeroportos galegos, os 3 aeroportos galegos, para tratar de facer unhas políticas aeroportuarias que, a fin de contas, se sean beneficiosas para todos. Eu non sei, por parte do BNG, que desexarían ou que creen que debería sair deste encontro? Pois mira, o que desexaría é que, dunha vez por todas, se pase das boas palabras aos feitos, non? Porque de boas palabras xa estamos todos un pouco fartos, non? Quer dicir, falar de que hai que coordinarse, de que non hai que competir entre os aeroportos galegos, de que hai que especializalos, de que ten que haber unha única política aeroportuaria, etc, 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 pois está moi ben, mira que o suscribimos todos. Ora, o problema é que a práctica é radicalmente contraria a iso, non? E o estamos vendo estes días, non? O sea, falamos de complementariedade, de non competencia, e vemos que en Vigo, con diñeiro público, 4,5 millóns de euros que salen do bolsillo dos veciños e veciñas de Vigo, pois Abel Caballero tira de chaqueira e contrata non sei cantas liñas novas de Ryanair, moitas delas que entran en duplicidade cas ofertadas xa desde Santiago de Compostela, sin poñer diñeiro público ou, desde logo, cantidades que non teñen nada que ver con iso. Pois, bueno, é unha cousa, pois, eu creo que, desde logo, o problema que hai é que non aprendemos dos erros, non? E eu creo que todos estes anos son un desastre absoluto en materia de política aeroportuaria, non? O único que conseguimos é ter uns aeroportos cada vez menos competitivos, menos eficaces, menos eficientes, e facer que esa carneiro en Porto, pois, cada ano bata as súas propias cifras, a pesar da crise bastante máis profunda en Portugal que no Estado español, non? Entonces, eu creo que hai que tomar isto en serio dunha vez, non? E tomar en serio isto dunha vez implica que a Xunta de Galiza non mire para outro lado, porque é a principal responsable e ten a máxima responsabilidade de intentar coordinar isto. E de sentar na mesma mesa a concellos, a diputacións, a propia Xunta e o Estado, e cando menos, mentras non se transfiran esas competencias a Galiza, que sería o lóxico e o normal desde o noso punto de vista, cando menos exista unha única política aeroportuaria. A política aeroportuaria galega non pode ser un sumatorio da política aeroportuaria de Coruña, de Vigo e de Santiago. Eso é un desastre. Eso non pode ir por libre. Mira, en Galiza chegou a haber 3 voos con Londres. O sea, un país que non chega a 3 millóns de habitantes e podías ir a Londres desde Coruña, desde Santiago e desde Vigo. Que é disparatado, non? Entonces, ten que haber especialización, ten que haber coordinación, ten que haber complementariedade. Si, dentro dese esquema, o aeroporto de Lavacolla ten que ser o aeroporto central e de referencia de Galiza. Si, ten que estar especializado nos voos internacionais. Tamén. É un capricho político ou unha decisión arbitraria? Non. Eso está motivado porque Santiago ten as mellores condicións aeroportuarias dos 3 aeródromos galegos con moita diferencia,
ten as mellores instalacións, nas que acabamos de investir máis de 200 millóns de euros e ter unhas instalacións que ten un potencial de 4 millóns e medio de pasaxeiros, cando estamos agora mesmo en pouco máis de 2, temos as mellores condicións de transporte por estrada, por vías de alta capacidade, co resto das cidades e as principais vilas de Galiza, somos a capital política administrativa do país e porque eres a porta de entrada do turismo en Galiza, non só en Santiago, en Galiza. Por lo tanto, pois é lógico, non? A partir de aí, pois é evidente que cando menos as conexións internacionais deberían estar centralizadas en Santiago de Compostela. Que despois, excepcionalmente, en Vigo, por exemplo, pois porque te llega Citroën, está justificado que hubiera unha conexión con París, con Air France, ou non sei que, non hai ningún problema. Ahora, como norma xeral, terían que estar centralizadas en Santiago para ser competitivos, por unha cousa, e remato con isto. Ao final, que teñen a última palabra son os viaxeiros e as viaxeiras. E que buscamos todos, cada un de nós, como potenciais viaxeiros? Pois o que buscamos son tres cousas: prezo, o máis barato posible, destinos directos, cantas máis conexións directas con máis puntos, mellor, e en terceiro lugar, frecuencias, non? Entonces, para competir niso, ou cambiamos de chip, ou nunca poderemos ser competitivos co Sá Carneiro, non? Entonces, nese sentido, pois eu creo que é por onde habría que camiñar. Ben, pois deixamos o aeroporto, agora si xa temos que ir rematando. Unha última cuestión: recordo que nesa reunión en Madrid era unha reunión co Ministerio, a ENA, a Xunta e os alcaldes das tres cidades, de Vigo, de Santiago e da Coruña. E xa para rematar así brevemente, quería preguntarlle, Rubén, por ese centro de acollida de peregrinos que se acaba de inaugurar, ainda non está a pleno rendemento, en funcionamento, pero si xa foi inauguradas as instalacións. Sei que dende o BNG non están de todo contentos co uso da lingua, do idioma neste centro, pero así a grandes rasgos, que lle parece que se cree un centro deste tipo, que significa para Santiago? A ver, por partes, non? Vamos a ver, primeiro, eu creo que facía falta un centro dese tipo en Santiago, non? Eu creo que o fenómeno do camiño, o número de persoas que nos visitan, xustifican que na meta do camiño pois haxa un centro de recepción mínimamente digno, non? E posiblemente pois o que se estaba ofertando hoxe pois non estaba á altura da demanda e das circunstancias, non? Quedábase pequena esa oficina. Eso desde logo, non? Outra cousa diferente é se tiña que ser aí, non? Porque certamente eu se teño que escoller entre ese centro de acollida a peregrinos e outro tipo de usos, como se ten falado, pois, por exemplo, de prazas residenciais para persoas maiores, tanto residenciais como centro de día, pois posiblemente... Recordo, perdoa, Rubén, que está en a Rúa de Carretas, no que era o antigo asilo, que non o dice. Entonces, bueno, pois entre eses usos, pois eu defendería como prioritario pois o uso de prazas residenciais do centro de día para persoas maiores. Ahora, dito iso, eu creo que se fixo unha moi boa obra, eu sinceramente creo que quedei sorprendido, gratamente sorprendido polos acabados da obra. Queda un espazo magnífico, tanto interior como exterior. Quedaría pendente unha segunda fase porque hai unha ala inteira do edificio pois que todavía non se rehabilitou, pero bueno, creo que a cidade gaña moito cando se remate Carretas, que creo que vai a quedar unha zona moi boa, e eu creo que en grande medida pois a zona histórica gaña un pouco de terreo, non? Con este centro e a Rúa de Carretas. O tema que facía referencia do idioma, sobre todo é por todo o que ten que ver, que salta máis á vista, da rotulación externa. No seu interior, maioritariamente, o que sí que é certo é que está casi todo bilingüe, trilingüe, pero sin exclusión do galego. Para nós é unha cuestión moi importante, non? Sobre todo precisamente de moitísima xente que nos visita desde fora, que se xa consciente que está visitando pois unha realidade histórica, cultural, política, que entre outras cousas pois ten un idioma de seu, non? Por lo tanto, nós o que decimos é que ao lado do galego non hai ningún problema en que este o español, o inglés, o alemán ou todas as linguas que se queiran. O que non nos parece recibo é que non este presente pois a lingua propia do país. Pois agora si, Rubén, xa nos imos despedir, darlle as grazas, como sempre, por acompañarnos aquí no Pregunto. Nada, moitísimas grazas a vos. Nos volveremos con máis entrevistas na semana que ven. Graciñas por atendernos.